No contexto singular de Vello Cárcere de Lugo, a Cela 34 convértese en escenario de Orixe e Pecado, a proposta artística de María Isabel Vázquez. Esta escultura, inspirada na icónica obra O Xardín das Delicias de Hieronymus van Akenbosch, o Bosco, ofrece unha reflexión profunda sobre a orixe dos pecados, a moral colectiva e o impacto das nosas accións no mundo. Na obra de Vázquez, o pecado non se concibe como un acto illado, senón como unha consecuencia dunha acción colectiva que dana ao planeta e á convivencia humana. Con Orixe e Pecado, a artista consegue transformar unha antiga cela de reclusión nun espazo de liberdade intelectual, onde a arte se converte en ferramenta de debate e cuestionamento social. A obra, lonxe de ofrecer respostas, lanza preguntas que quedan suspendidas no aire, facendo da Cela 34 un punto de encontro entre a historia, a arte e a reflexión contemporánea.